Comunidad Valenciana, xa eu creo que se atreven con calquera cousa, señor Trenor. Falar dos datos de desafiuzamentos da Comunidade Valenciana é ter moita valentía, E falar da Comunidade Valenciana sendo do Partido Popular é ser moi valiente, sí, señor. No, no, non foi o señor Trenor, foi anteriormente, pero son do mesmo grupo, espero, non? Entón, eu creo que estou falando do Partido Popular, atrévese con calquer cousa. Os do primo de Rajoy tamén son os campeóns da loita contra o cambio climático. Tamén, canto fai que foi eso de que Rajoy dixo do primo de que da Universidade de Sevilla? Fai pouco, pero bueno, van con efectos retardados, 4 anos, sí. Entón, política ambiental. Ben, non hai unha política integral e global contra o cambio climático na Xunta de Galicia. Non hai. Non hai ni siquiera un plan. Pero que tampouco hai unha coordinación ni unha visión integral de todas as consellerías acerca deste problema, que non ten outro xeito de resolverse se non é con esa visión integral. E depois non se afrontan os verdadeiros problemas e os principais problemas que causan a emisión de gases de efecto invernadeiro. Como pode loitarse contra o cambio climático se non hai medidas concretas para os principais causantes da emisión de gases de efecto invernadeiro, que representan 2/3 das emisións, que é as industrias, as térmicas e algunha industria intensiva en consumo eléctrico e o transporte por estrada. Como é posible que digan vostedes que teñen un plan a favor da loita contra o cambio climático se non hai ninguna medida, ningún plan ao respecto destas dúas cuestións? Se vostedes veñen a prometer aquí, aínda, que o seu desexo é que calquer galego estea a menos de 10 minutos dunha vía de alta capacidade. É que non é compatible ese discurso cun discurso a prol de reducir os gases de efecto invernadeiro, porque representan, a mobilidade por estrada representa máis do 30% das emisións. Por lo tanto, non se pode decir unha cousa e a outra. Non se pode decir que está a favor da reducción dos gases de efecto invernadeiro e negarse a fomentar o tren de proximidade ou o tren que conecte as cidades en Galicia. E hai que decir, e hai que ter algún plan ao respecto das térmicas, que tamén son os dos principais causantes da contaminación e da emisión de gases de efecto invernadeiro. Vostedes non. Vostedes, unha vez máis, maquillaxe. ENCE e Sogama. Bueno, pois, ENCE, xa, que podo decir que non se dixera xa, un goberno en funcións nos deixa hipotecada a ría de Pontevedra para os próximos 60 anos para favorecer a unhos amigos. Hipotecado tamén o modelo forestal deste país para os próximos anos. E Sogama, a forza de repetilo, vostedes pensan que Sogama se vai acabar convertindo nun exemplo de boa xestión. E é mentira. É un exemplo de bo negocio para gas natural, como xa teño dito moitas veces. O gran beneficiado do modelo de Sogama é gas natural. Agora ben, políticas de comarcalización, de tratamento en orixe dos residuos e de cumplimento incluso do propio plan galego, pois ben poucas, non? En canto ás políticas ambientais, non hai máis que ver a evolución dos orzamentos dende que chegou o señor Feijóo para saber o interés que teñen en política ambiental ou a execución dos propios orzamentos. Repasen. Ou a inexistencia de políticas eficaces para a reducción da dependencia energética, que sigue sendo unha das grandes preocupacións que nos deberían de mover para os próximos anos. E finalmente tamén a ausencia de políticas eficaces para as figuras de protección ambiental. Nos imos apoiar a iniciativa, aínda que hai unhas pequenos detalles referidos a Sogama nos que non estamos de acordo, pero compartimos a filosofía global da iniciativa, que é que hai que poñerlle atención ás políticas ambientais e hai que agarrar o toro polos cornos, porque unha das principais crisis que se enfrenta este mundo e este país é a crise ambiental. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo autor da moción, señora Vilán. Gracias, presidente. Bueno, o primeiro que quero facer é agradecer tanto ao Grupo Mixto